As identidades tamén respiran. E a da Universidade de Vigo necesitaba medrar. Desde 2008, este é o noso logotipo institucional e sólido. Agora, as necesidades da comunicación cambiaron e debemos adaptarnos. Nace unha versión secundaria pensada para adaptarse aos novos desafíos. Unha identidade flexible para cada unidade, centro, facultade, escola, sempre recoñecible con símbolos propios que reforzan a súa imaxe. Un sistema tipográfico forte e funcional con fontes versátiles axeitadas para papel e pantallas. A paleta de cores identifica cada campus, área e servizo, achegando vida e dinamismo. Adaptámonos aos novos dispositivos e medios, tanto analóxicos como dixitais. Unha imaxe corporativa que medra, viva e con personalidade. Universidade de Vigo, unha identidade que latexa.